internacional de turismo gastronómico, pois chega de novo este proxecto Vinus Terrae, que ten carácter bienal, é dicir, que se celebra únicamente nos anos impares, e que na súa 8ª edición, e teño que dicir que foi un dos primeiros proxectos nos que traballei impulsando nesta fundación, é dicir, fixen a primeira hai casi 16 anos e agora pois estamos na 8ª. Un proxecto cunha concepción moi sinxela, exclusivamente viño galego, solamente aquí poden estar referencias de viño galego e amparado polas denominacións de orixe de Galicia e as indicacións xeográficas protexidas.